O meu medio leite, se faz favor. Hola, Xosé. Hola, Cata. Como estás? Agora que estás aquí, mellor. Desculpa a demora. Canto tempo sen verte. Como é que estás? Moi ben. Bótaseche en falta. Obrigada. Xa quería falar contigo, Cata. Parece preocupado. Estouno. O que se pasa? Que isto de estar aquí en Portugal, nesta nova andanza, non sei se estou preparado. Teño medo de meter a zoca. Non te entendo. Meter a zoca? O que queres dizer? Pois, por exemplo, dixéronme que os homes, ao saudarse, non se dan a man, senón unha forte aperta. Non te preocupes, quase non há diferenças entre Portugal e a Galiza. Non sei, Cata. A sério, Xosé, as diferenças são mínimas. Como dicir obrigado en vez de grazas. Sim, como dizer obrigado en vez de grazas. Pois non sei que dicirche, Cata. Mira, onte, ao chegar, decidín dar unha volta cerquiña da ponte Luís I e fun comer algo antes de ir ao hotel. No restaurante pedinlles en galego e o camareiro faloume en castelán. Oh, devia querer praticar ou então mostrar que sabia falar a língua. Acredita em mim, não vais ter nenhum problema. Pero non sei falar portugués. Claro que sabes. Non, eu sei falar galego. Mas é praticamente a mesma coisa. Estás segura? Então tu não te lembras quando eu cheguei à Galiza? Tinha o mesmo receio que tu. Pero se falabas galego perfectamente. Xosé, eu só falava português quando cheguei. De verdade? Pois eu lémbrote falando galego dende o principio. E o mesmo vai acontecer contigo. Moi segura te vexo. Já vais ver, não vais ter nenhum problema para te comunicar e em poucas semanas vais saber tudo o que tu precisas para viver em Portugal. O que me dis déixame máis tranquilo. E de seguro que a Carmela tamén. Carmela! Já não vejo a tua mulher há muito tempo. Como é que ela está? A última vez estaba Carmela embarazada de 7 meses. Temos de combinar um almoço. O que é que tu achas? Iso soa estupendamente, co ben que se come en Portugal. Olha que a Galiza também não lhe fica atrás, eh? Obrigado. Mais antes de viren Carmela e os nenos teño que facer varias xestións. E quais são os teus planos? En primeiro lugar, hai que pedir o número de identificación fiscal e rexistrar o negocio sen esquecer a búsqueda dun bo local e comezar a contactar con posibles suministradores. E o conceito de loja vai ser o mesmo que na Galiza? Que significa loxa? Aqui, tenda é uma loja. Si, o concepto vai ser o mesmo, pero adaptando. Aquí o produto cercanía será portugués e o produto reclamo galego. Então, em vez de vender ginjinha, vinho verde e pastéis de Belém, venderemos queixo de Arzúa, bica, licor café. É melhor que tu digas que a bica é de Trives. Por que o dis? Porque aqui uma bica é um café expresso. Está ben sabelo. E de onde é que é esse licor café? Do mesmo Tomiño. Ai, até salivo só de pensar nas delícias que vais trazer. Esquecer ao lambereteira que es. Não, não, simplesmente sei aquilo que é bom. E também se vai chamar Recuncho Gourmet. Si. Pensamos en poñelo en portugués, pero non nos convenceu. Se o Recuncho Gourmet teve tanto sucesso na Galiza, certamente vai acontecer o mesmo no Porto. No Porto? Que Porto? Onde é que estamos, Xosé? No Porto. Non te entendera. Se che digo a verdade, teño moitas ganas de comezar. E pelo que dizes, ainda temos muito o que fazer. Demasiado. Axudarasme. Claro que sim. E assim posso retribuir o favor. Que favor? Pois toda a ajuda que me deste na Galiza. Bo, muller, xa viches que non che resultou nada difícil adaptarte. Na verdade foi isso mesmo. Não foi muito difícil porque quase não existem diferenças entre a Galiza e Portugal. E o mesmo vai acontecer contigo e com a Carmela. Vai ser muito divertido. Acredita em mim. Acreditarei. E ademais, con este tempo maravilloso que tedes por aquí, vai ser moito máis doado.